Contra esta situación temos unha ferramenta orzamentaria. A conselleira do Mar comparecía a pasada tarde para presentar os orzamentos do seu departamento para o próximo exercicio. As contas ascenden a 188 millóns de euros, un 12% máis que o ano anterior, dos cales máis de 100 dedicaránse a reforzar a actividade da cadea Mar-Industria para adaptarse á nova situación marcada pola COVID. Contra esta situación temos unha ferramenta orzamentaria que debe apuntalar a actividade e reorientar aquelas facetas da mesma que han de axeitarse á nova situación. Esta tese está plasmada nun orzamento da Xunta que ten varias liñas que sustentan a mesma. Fálolles da intención e bondade de blindar e priorizar nestes orzamentos as necesidades da sociedade cunha inversión que se aproxima á cifra histórica de 12.000 millóns de euros. Nesta mesma liña se incardina o orzamento desta Consellería do Mar, que para o ano 2021 acada os 187,7 millóns de euros, engadindo case 21 sobre o actual orzamento e medrando, polo tanto, un 12,5% respecto á cifra aprobada para o ano 20. Amplíanse nun 15% as axudas aos grupos de acción local do sector pesqueiro, superando os 18 millóns co fin de diversificar a economía costeira. Tamén medra o investimento en infraestructuras portuarias nun 40%, cunha contía total que rolda os 20 millóns. A Consellería segue a apostar tamén pola investigación, cun incremento do 10% no programa de I+D+I. Nesa mesma liña, blinda os investimentos do Intecmar, do Servizo de Gardacostas de Galicia e do Centro Tecnolóxico do Mar. Ademais de debullar as distintas partidas orzamentarias, Rosa Quintana fixo referencia ás liñas de apoio previstas a través da aprobación do proxecto de Lei de Medidas Fiscais Orzamentarias, como a adecuación das infraccións graves na Lei de Pesca en consonancia coa recente reforma da norma estatal.